que andar con moito cuidado. Veña, escondámonos, que se fai de día outra vez. Buenos días, Romero. Buenos días, Pataco. Pero que trata de presidencia de merda. Pois abrir os clientes. Mira, Pataco. Hoxe teñoche un día moi jodido, Non me veñas tocar tus collos tampouco, Se queres tomar un café, arreglas as sillas e sentaste nela. Eu te serviré un café, Porque hoxe aquí algo raro está pasando, Estou moi queimado, Pero que culpa te teño eu que estás queimado? Pois é que algo raro pasa, Pataco. Algo raro pasa, pero moi, non sei, os tragos ou o demo, eu non sei. Isto está embruxado. Pois mira, colega, teñoche un amigo do barco que te montou un negocio parecido a este, E chamouche a uns desembruxantes, eu que sei que lle chaman agora, e solucionaron a vida, Oye, perdona un momento, desde cando te son eu aquí, colega? Bueno, amigo. Pero que se pasa a ti tamén, Se non che tirou o café, marchaba, Outro como o cartucho, buscando a paga. Será posible? Non coloco usted aquí. Mentiroso. Mira. Buenos días, Baldomero. ¿Qué tal, Pataco? ¡Coño! ¿Cuánto tenemos internos, caray? ¡Ya, tranquilo, que viejo! ¡Hostia! Pois está. Toma o café, Pataco. Dame-me outro. É caro. Apunta a mesa de meta que temos tan larga como de aquí a Surrego. O máis, repita. Tu pide que eu aquí non pago un duro. Venga, que temos que falar. O patio está jodido. Buenos días por la casa abierta, señor Baldomero. ¿Por no traer la red? Otra vez a todas. A ver, Serena. Diga. O mel do mes pasado sabía mal da merda, Que tiña merda. Que tiña merda. Pois eso, o que sabe separar os monstros das moscas, sabe separar o mel da merda. Venga, ¿qué? ¡Cartucho! Joder, no te puedes hacer, tío. Vais a acabar mal, Yo ves, se me puede acabar mal. Pues hay que recortada. Ay, volvelido ya. Coño, pero se está aí que o Pataco tamén, estás debaixo. Baldomero, deixei o vaso vacío, xa me estás enchendo, Lola, vou desesperar o teu irmão Pepe. Pois volvo, Baldomero, porque teño pálpito de que o meu irmão Pepe chega outro máis dios. Ha de chegar agora, na línea das 12. Fantísima xente ociosa hoxe neste pueblo. Baldomero, que chegou o meu irmão de verdad, ponme outra. Pero se é o meu irmão de mi vida. Déjame ver, Noelita. Ay, que bien, mira, mi loba. Has de una mala vida. Estou moderna.
Una mujer moderna. E tú, quanto creciche, miña xoia. Ai, cosa bonita. Pero contame, meu corazón. Tedes aí con chupito. Vamos tomar. Tiña que máis, Javi, que sede, Bueno, que teña... Baldomero! Pobre Pepe, que tal? Un impón! Toma. Dalle, bobo. Espera, non que estaba a tomar tratado. A ver, contame algo, dica. Mira unha cousa. E tú, Truán, 3 anos sin escribir que a xente deste pobo che moi murmuradora. Pero bueno, será que te quero tanto que mostra unha viva? Cousa bonita. Déxame decir que de escribir, home, é que non te me enteras. Hai moito conflito por os países estes, home. O que dicía eu. Oíste, Baldomero? Teño algo que dicir estes. Me digan a cara ahora. Está un home, está un home. Déxame explicar onde estuve, non? Onde estuveche? Xa se interés. Cosefa todo el mundo onde estuveche. O mundo... Ai, que me pregou para festas. Vamos a ver. Un conflito en Bosnia. Quen iba? Primeiro Pepe. E eu. Un conflito onde fora. No Perexil. E con ela. Para nada, unha merdiña. Ocupaba eu todo aí. Non chego me dá, non é. O peor, cando me trouxeron xa me aquí, que foi viño. Todo, qual foi que como se chama, hombre? Do chapapote. Oh, caralho, eso, como me puxe. E traballar, me cago. E dar unha pequeniña, levouse a outro, a grande. Pero bueno, fiz o que se pudo. Pero contaba algo da familia, que xa estou eu. As irmás, como non querían as irmás a verme? Da familia que che vou contar, meu irmão. Na casa dos pobres nunca pasa nada, xa sabes. As irmás, que queres que che conte das irmás? A máis bella botouse aos homes. A máis pequena, botanos os homes elas. E ora temos 2 sobrinhos da Chego, cousa rebulideira. Mira, e para que non leve sorpresa, vou te dicir. Un deles é cagadito o cura, don Vitorino. O cura! Non se podía tirar a outro. Ai. Que tal a mai? A mai está estupendamente. Bueno, fai 2 anos deulle así un marichalazo, está na cama, non se move. 2 anos na cama? Sí, e a veces cando fala enténdese e outras veces non. Pero rilla que non se dá apañado, con eso está estupendamente, mellor que tú. 2 anos? Menos mal, o pai terá que botarlle aí. O pai ten chego a dúda. O pai está estupendamente, con algo de artrosis, por edad, e perdeu un ollo. Que perdeu un ollo? Home, perder, non perder. Porque mira, tú acordaste do cereixo que hai detrás da casa? O farruquiño. O do farruquiño. Pois os garillas do teu pai subiuse por cereixas para quen? Pro neto que é fillo do cura que é o preferido. E da encima? E cando estaba ali no pico dunha galla, oye, caeu. E menos mal que foi dar ali a muradella, que se nos cai non me lle daste bolas fastidianos as porretas todas. Que o pai, home, que o pai. Oi, pero como sempre fui nisto, que te digo, oye, que na caída quedoulle un ollo enganchado ali nunha... Non sabes? E subiu por ele. O peor de todo é que cando chegou a casa, que se lavou non sei que, pousou na liga da gata e chircou. E agora a gata anda con 3 ollos e o teu pai común. Hai máis conflitos na casa que onde estuve eu por aí, ó. Xa te digo. Da boa non me digas nada. A boa pariu. A boa fai 2 meses que morreu toda. Pero vamos ver o resto. Vamos, o que hai que ver.